Saludos, bienvenidos. Aparecen otros 4 cementerios saqueados en la provincia. Los ladrones han vuelto a llevarse varios cristos. La Guardia Civil atribuye los robos a una banda organizada. La doctora Ana Fernández Montes, oncóloga del CHUO, coordina la nueva Guía Nacional para el Diagnóstico y Tratamiento de Pacientes con Cáncer de Esófago. Y continuamos recorriendo Ourense, recogiendo esas historias que conservan en la memoria nuestros mayores. Hoy volvemos al concello de Muiños, a Guntumil, para hablar con Manuel. Comienza aquí nuestro informativo. La Banda de los Cristos ha saqueado 9 cementerios en 6 concellos de Ourense. El perjuicio causado hasta la fecha por los ladrones puede llegar a superar los 20.000 euros, además del dolor provocado a las familias. A medida que van pasando los días, vamos conociendo más robos perpetrados por la conocida ya como la Banda de los Cristos. Hoy sabemos que la semana pasada también se habían denunciado una sustracción en la iglesia de Ocasariño, en Celanova, el botín que se llevaron 6 cristos. Esta sustracción se suma a una larga lista. En 11 días, desde el 6 de marzo, han sido profanados 6 cementerios. La iglesia de Ocasariño, San Breixo, Santa María de Fechas e San Xoán de Viveiro, en Celanova, Maravillas, en Cartelle y San Eusebio, en Coles. En total, sustrajeron más de 70 figuras. La misma banda podría haber asaltado también los cementerios de Maside, Berea y Allariz. La Guardia Civil ha abierto una investigación. Entre las principales suposiciones que manejan es que dichos robos se efectuasen para vender o fundir las cruces, algo habitual en los grupos criminales dedicados a robar cobre. Una vez sustraído, normalmente es manipulado para que entre en el mercado de la chatarra sin levantar sospechas. Luego, este material suele acabar en otros países, en su mayoría asiáticos, tras pasar por una serie de intermediarios y así reintegrarse en el mercado. Es muy atractivo para los ladrones, ya que el déficit de oferta global hace que su precio esté al alza, llegándose a pagar hasta 10 euros por cada kilo en el mercado negro. Por otra parte, la vía de que estos cristos robados tengan como objetivo ser usados en rituales esotéricos parece descartada. En cuanto a los autores que están detrás de los delitos, se sospecha por el modus operandi empleado que se trata de una banda profesional itinerante de algún país del este. Estos grupos criminales suelen actuar de noche, principalmente en invierno porque hay menos horas de luz. No se descarta que pueda haber más robos, ya que estas bandas son cuidadosas en la fecha que eligen para cometerlos. Los efectúan en los días posteriores a festivos para ganar tiempo, ya que los familiares visitan a sus difuntos en fines de semana o días santos. Las sustracciones de Cristos suelen dejar una herida más emocional que monetaria en los perjudicados por el tsunami de robos. Pese a ello, cabe destacar que el coste económico de estas figuras, muchas de ellas hechas con cobre, es bastante elevado. A doutora Ana Fernández Montes, oncóloga do CHUO, coordina a nova Guía Nacional para o Diagnóstico e Tratamento de Pacientes con Cancro de Esófago. A oncóloga Ana Fernández Montes, do Servicio de Oncoloxía Médica do Hospital Universitario de Ourense, é a coordinadora principal da nova Guía Nacional para o Diagnóstico e Tratamento do Cancro de Esófago, unha actualización que recolle os avances máis recentes no manexo desta enfermidade. A elaboración desta guía realizouse en colaboración con especialistas de toda España e contou tamén coa coordinación da doutora María Alsina, oncóloga médica do Hospital Universitario de Navarra, nun traballo conxunto impulsado por sociedades científicas de referencia no ámbito oncolóxico. O cancro de esófago representa un importante problema de saúde pública, sendo unha das principais causas de morte por cancro a nivel mundial. En España diagnostícanse alrededor de 1.800 novos casos cada ano, cunha supervivencia a 5 anos que se sitúa entre o 15 e o 20%. A nova guía destaca a necesidade de diferenciar entre os 2 tipos principais desta enfermidade, xa que presentan características distintas e requiren abordaxes terapéuticas específicas.
Entre os factores de risco máis relevantes atópase o consumo de tabaco e alcohol, así como o refluxo gastroesofáxico e a obesidade. No ámbito do diagnóstico, o documento incide na importancia de realizar probas precisas, como a endoscopia con biopsia e estudos de imaxe, para determinar a extensión do tumor e poder establecer o tratamento máis axeitado en cada caso. Con esta nova actualización, coordinada desde Ourense, dáse un paso adiante na atención ao cancro de esófago, ofrecendo aos profesionais sanitarios ferramentas baseadas na evidencia científica máis recente e contribuindo a unha medicina máis personalizada e eficaz. Los nacimientos tocan fondo en Ourense en enero de 2026, en pleno repunte nacional. En el primer mes del año solo se registraron 90 nacimientos. La provincia de Ourense ha marcado un nuevo y preocupante episodio demográfico. El pasado mes de enero se registraron apenas 90 nacimientos, la cifra mensual más baja desde que existen registros. Este dato constata la caída libre de la natalidad en un territorio que sigue sin encontrar su suelo y que ve cómo los datos positivos del conjunto de 2025 se quedan de momento como una excepción. El anterior récord negativo se documentó en enero de 2021, tras la pandemia, mes en el que se registraron 93 nacimientos. Pero la magnitud real de esta sangría poblacional se evidencia si echamos la vista atrás. En enero de 2010 nacían 191 ourensanos, más del doble que en la actualidad. Las cifras de la provincia de Ourense contrastan además con la actual tendencia nacional, mientras que en el conjunto de España los nacimientos totales crecían un 2,4% con respecto al año pasado, en Ourense descendían un 11,76%. A Oficina Integral de Asesoramento e Seguimento ao Retorno atendeu en 2025 a máis de 8.000 familias e recibiu máis de 30.000 consultas. As axudas extraordinarias apoiaron desde 2018 con case 20 millóns de euros, máis de 7.500 familias procedentes de máis de 60 países, mentres o Retorno Emprendedor leva mobilizados máis de 7 millóns de euros. Desde o inicio da estrategia Galicia Retorna en 2018 ata 2024, regresaron a Galicia 49.995 galegos, unha cifra que confirma a consolidación do retorno como fenómeno estrutural na comunidade. Ademais, Galicia gañou máis de 140.000 habitantes grazas ao saldo migratorio positivo rexistrado neste período, evidenciando un cambio de tendencia histórica que sitúa a comunidade como territorio de retorno e tamén de acollida. Un dos eixes centrais da política de retorno é a Oficina Integral de Asesoramento e Seguimento ao Retorno, con sedes na Coruña, Santiago, Lugo, Ourense e Vigo. En 2025 atendeu a máis de 8.000 familias e recibiu máis de 30.000 consultas. Desde 2019 foron atendidas máis de 34.000 familias e preto de 170.000 consultas. Ademais, a oficina móvil posta en marcha en 2024 realizou máis de 400 visitas a 217 concellos do rural, atendendo a máis de 600 familias. No que atinxe as axudas extraordinarias ao retorno, en 2025 destináronse case 4 millóns de euros, a maior cifra da historia deste programa, a apoiar as familias retornadas máis vulnerables no seu proceso inicial de integración. O pasado ano beneficiáronse 1.340 familias cunha axuda media de arredor de 3.000 euros. Desde 2018, máis de 7.500 familias recibiron este apoio cun investimento superior aos 19 millóns. Pola súa banda, as axudas ao retorno emprendedor consolidáronse como unha das medidas mellor valoradas, con 145 axudas concedidas en 2025 e un investimento de 1,2 millóns de euros. En total, desde o ano 2018, apoiáronse máis dun milleiro de proxectos empresariais impulsados por galegos retornados.
As bolsas BEME, que este ano acadan a súa 10ª edición, permiten que 250 mozos do exterior cursen un mestrado nunha universidade pública galega. Desde a súa creación, preto de 2000 estudantes beneficiáronse desta iniciativa, cun investimento acumulado superior aos 13,7 millóns de euros. O 80% dos bolseiros permanece en Galicia unha vez rematada a súa formación. Xunto ás BEME, programas como Merlo, que beneficiou en 2025 a 93 persoas, ou o Retorna Cualifica Emprego, que o ano pasado contou con 200 beneficiarios e mobilizou 2,3 millóns de euros, completan un modelo que conecta retorno e inserción laboral estable. No ámbito demográfico, só en 2024 retornaron a Galicia 8.400 persoas, a segunda cifra máis alta da serie histórica. O 85% son menores de 65 anos e o 57% menores de 45, o que contribúe directamente ao rexuvenecemento da poboación galega. Ademais, Galicia rexistrou en 2024 un saldo migratorio positivo de 30.325 persoas. Nos últimos 4 anos, a comunidade gañou case 100.000 habitantes, entre os que saíron e os que entraron, e desde 2018, máis de 140.000. Y ya conocemos el calendario de las ferias del vino de 2026. Inda que algunhas adegas xa teñen no mercado viños da colleita de 2025, por norma xeral, a miran de parte delas agardan pola chegada das feiras para presentar as súas novas propostas. O calendario empezaba hai uns días coa feira do viño de Chantada. Esta vila sempre marca o inicio da tempada en Galicia. A seguinte cita será o último fin de semana deste mesmo mes de marzo. Trátase da Feira do Viño de Amandi, en Sober, outra das subzonas da Ribeira Sacra. Amandi acada este ano a súa 46ª edición e a máis veterana das feiras desta denominación de orixe. Abrirá as súas portas o venres 27 de marzo pola tarde, pero os días máis concurridos soen ser o sábado e o domingo. Tamén aquí, ademais de poder catar e mercar os viños das adegas que participan, o evento contará coa presenza de stands de produtos gastronómicos e artesanais da contorna. Unha semana despois, os días 4 e 5 de abril, celébrase en Quiroga a terceira Feira do Viño Galega. Se Amandi vincula sempre a súa festa ao Domingo de Ramos, Quiroga faino o Domingo de Pascua. Este ano van xa pola súa edición número 44. Así que vemos que prácticamente todas as feiras do viño da Ribeira Sacra comezaron na década dos anos 80 e tiveron un importante papel reivindicativo para conseguir que se constituíse a denominación de orixe que hoxe ampara os seus viños. Seguindo a orde cronolóxica, a seguinte cita xa se celebra na provincia de Ourense. Trátase da Feira do Viño do Ribeiro, que chega á súa edición número 63 e a máis antiga de todas as de Galicia interior. A Alameda de Ribadavia acollerá un ano máis esta feira os días 1, 2 e 3 de maio, unha ampla programación de actividades por diante que completan a principal de todas elas, a posibilidade de catar e adquirir os viños da nova colleita, así como as novidades que cada ano aporta. A mediados do mes de maio volvemos á provincia de Lugo para gozar da mostra dos viños de Pantón e a súa tradicional romería da empanada. Xa no mes de xuño, porque o ano pasado cambiou as súas datas de celebración para ese mes, o Barco acollerá unha nova edición da súa Feira do Viño. Este ano, sen dúbida algunha, terá un carácter moi especial, xa que se cumpren 80 anos da súa constitución como DO. A última das citas será de Monterrei, o segundo fin de semana en agosto, en Verín. Continuamos hablando de vinos. El consumo de los blancos al alza, en especial de la variedad Godello, hace crecer a las denominaciones Monterrei y Valdeorras. Continuamos percorrendo a provincia a procura desas historias de Ourense que conservan na memoria os nosos maiores. Desta volta volvemos ao concello de Muíños, o pobo de Guntumil, para falar con Manuel Álvarez.
Atravesamos a Guntumil, na parroquia de Santiago de Requias, en Muiños, para chegarnos á historia de Manuel. Unha conversa con el ven sendo unha clase de etnografía e comezamos aprendendo que era a palla do Colmo. Esa era a palla do centeo que se mallaba nas airas. Primeiro era os homes, eu non me tocou mallala, pero ainda vin mallalos eles. Sendo rapaz, eu pegaba nunha sábena para que o grau non saltara, ou que era o centeo que non saltara. Bueno, entonces, iso, esa palla, a parte do centeo, que se aproveitaba moito, claro, pero esa palla aproveitaba ainda moito máis. Porque unha parte das casas, palleiras que había, todo eso era todo esa tella. Esa tella tan bonita que era. Que non era tella, era a palla que estou falando, que se entenda ben. Bueno. Lembra a súa infancia na casa dos pais, como se cambiaron despois a outra e a tenda de ultramarinos que abriron, ligada sempre á súa familia. Empecé con 7 anos a escola aquí da parroquia e hasta os 14. Meus pais fixeron un gran sacrificio para que eu fora á escola. Porque, claro, a miña nai, por desgracia, estuvo atendendo aquí máis que nadie a ela, a pequena tienda que tiñamos, e non sabía unha letra pola súa desgracia. Porque os seus pais, que en paz estén, dicían que as mulleres, se iban a aprender moito á escola, que era para escribir cartas aos mozos, unha gran ignorancia. Non foi outra cousa, por desgracia, pero bueno, que Dios yo perdone, que todos cometemos grandes errores e eles é porque non tiñan outra preparación tamén. E xa digo, fomos tirando así, despois, claro, salín da escuela, e meu pai, en cuanto anduve na escuela, incluso tuvo aquí algún señor portugués connosco, vivindo connosco, e pagándolle algo, porque daquela había bastante necesidade. Todo o mundo, tiñámola todos, uns máis que outros. A xente non vivía moi ben. A vida foi un pouco dura para todos, había que traballar moito, comías o que se podía, non había o que hoxe, que hoxe a veces hasta estropeamos mal feito. El foi dos poucos mozos da súa época que non emigraron. Solamente saíu de Guntumil para ir facer a mili e daquelas xa estaba casado, coa que 60 anos despois segue sendo a súa compañeira de vida, María. Cando fun a mili, xa habíamos comprado un Land Rover. Fun a mili casado. Sí, tuvemos moita presa, pois tiña eu 20 anos e a miña señora 17. E, coas nosas dificultades, como creo que todos os matrimonios e todo o mundo, ainda estamos aquí. E a miña gran cousa é que, se tuvera que repetir a mesma historia coa miña muller, a seguiría repetindo. Se o mundo volvera para atrás, eu seguiría repetindo a historia que me pasou, porque tuvemos cousas malas, pero tuvemos cousas moi bonitas durante o matrimonio e tamén coa xente do pueblo, que agora iso, por desgracia e mala suerte, acabou. Aquí a xente éramos moi unidos uns cos outros. O seu outro compañeiro foi un deses míticos Land Rover. E había unhas pistas, pistas malas incluso, porque do pueblo dos meus pais aquí, como non fora un Land Rover, non pasaba. Ese Land Rover comprouse porque vendemos parte das fincas que estaban no embalse, porque senón non había de aquí para comprarlo. Ni non tiña meu pai, ni ningún veciño. Despois aquilo mellorou un pouco, porque me acordo moito que o día que fomos buscar a Ourense costaba o coche 250.000 pesetas, que non se me olvida, daquelas. E dixeme meu pai así: Manolo, hai que procurar cuidar o coche, fillo, que levamos aquí unha finca que se chamaba o Cardedo, que aquela finca deu para comprar o coche, deu xusto para o coche. E claro, eu aquilo sempre lle fixen moito caso a meu pai, aquilo tamén. E gracias a Dios tuve un Land Rover 23 anos, e se non fora por motivos de traballo que tuve que cambiar para outros coches, o mellor ainda o tiña hoxe. Fun sacar o carné, saquei un carné de primeira en 14 días, así que xa vos podedes imaginar. A verdade é que estudiaba noite e día, porque paraba en Ourense nunha pensión. E os da pensión
incluso me cambiaron de habitación porque eu de noite encendía moita luz, e había máis xente para non molestar os outros. E dixen, no, tú ves, ponda nós. A piques de cumprir os 80, todavía cría os seus animais e está pendiente da horta. Gusta ir ao huerto, por exemplo, temos unha finquiña aí tras da casa bonita, e gustame moito. Claro, fago o que podo, non? A mellor solo vou ver. E outras que ainda traballamos aquí alrededor da casa. E así, cando podo, aunque sea un pouco tal, pois gustame ir ver. E ao mellor eu non podo fazer nada, pero veño á casa e falo e digo, oh, pois eli mira a patata non ven así moi con forza, ou están moi bonitas, que ainda é a maior alegría, ou así cousas. E é o que máis ben estou faendo, porque agora ás veces ainda onde tuven que ir ao médico a Ourense, claro, xa me leva a filla, ao mellor ainda me gusta conducir e ainda teño carné, pero xa, sabes, non está un así pa festas. Para él, a familia sempre foi o primeiro. E ata aquí o noso informativo. Continúen disfrutando deste San José, Día do Pai. Volvemos mañá.